Desde hai uns anos, no Centro de Cultura Popular Xaquín Lorenzo, traballan na recuperación da cría de gusanos de seda, unha tradición que tivo un importante peso na Ribeira Sacra, onde se cree que chegou grazas aos monxes e impulsada polos condes de Lemos. O proceso comeza así, cunhas bolboretas pondo uns microscópicos ovos. De aí nacerán estas larviñas pequenas, pero cun apetito voraz, unha fame negra que as leva a devorar follas de moreira, ata ir multiplicando o seu tamaño e converterse nestes lustrosos vermes, os protagonistas desta historia. Co paso das semanas buscarán un oco, un lugar onde comezar a súa metamorfose, construindo un precioso capsulo. Un pequeno tesouro, o segredo da seda. Eses capsulos están envoltos por unha peluxe que hai que retirar con coidado. Están duros, pero pódense aplastar. Estaba duro porque ten unha sustancia que lle dá esa certa dureza e esa temos que quitarla. E a vez tamén pescar a punta do fío para conseguir, xuntando bastantes, enrolalos aquí na dobandoira. Como se consigue que se libere este fío e que lle marche esa sustancia que lle dá dureza? Botándoos en auga quente, está aí por 80 grados, tampouco necesita ferver, e se lle bota un pouco de xabón, pois tamén axuda a disolver esa sustancia, esa proteína. Chega o momento de botalos á auga. Cada un dos capsulos está feito cun único fío, que pode chegar a medir ata 1 kilómetro de lonxitude. Con isto remexemos aí, damos unhas voltas, e con un pouco de sorte pescamos os fíos. Os fíos son moi finos, entón hai que coller bastantes xuntos, porque senón non é un fío útil que nos sirva para otear. A seda é unha fibra moi especial. Os seus fíos son extremadamente finos, pero moi resistentes. Detrás da recuperación desta tradición está el, Pepe, o mestre, que, como tal, adora rodearse da cativada para ensinar, pero tamén ela, Concha, a mestra tecedeira, a que se vai encargar despois de dar forma a eses fíos. E empezamos a enroscar por aí, vale? Aí va. Veremos que están aí, pois como un novelo, como unha cousa que temos aí anovelada, que vamos... Aquí hai algún xa que non vai valer moito, pero bueno, dalle para diante. Ao final, a actividade consiste en sementar, en deixar nas pequenas e pequenos a pegada dunha tarde diferente na que aprenderon que estes bechos son moito máis que vermes.